Se o mundo audiovisual pareceche apaixonante, as portas do Centro de Formación Audiovisual da Deputación de Lugo están abertas para ti. Aínda estás a tempo de matricularte no ciclo superior de produción e iniciar unha viaxe cara ao éxito profesional. O técnico ou técnica de produción de audiovisuais e espectáculos é unha peza crucial do equipo que traballa en proxectos de televisión, radio, cine e medios dixitais. A planificación e coordinación de programas e todo tipo de eventos, a creación de contidos, a busca de localizacións e casting para rodaxes, de financiamento dos proxectos e demais tarefas de loxística e execución dos proxectos forman parte das funcións dun produtor. Achégate ou chama ao noso Centro de Audiovisuais na rúa Frei Plácido Rei Lemos de Lugo para informarte das prazas vacantes e inscribirte para o vindeiro curso. Poderás formarte xunto ás persoas xa matriculadas no ciclo superior de realización.